É posible evitar o contaxio sobre a pista de danza? Pódense manter as medidas de seguridade bailando en parella? Tes que levar máscara mentres bailas? Sen dúbida, a danza é un dos eidos culturais máis afectados polo virus. As súas sorrisas, porque rir as súas risas é o espello do seu alma, e despois a liberdade de crear. Poder compartir a nivel físico cos compañeiros, non? Pois, no tema económico, nos chegamos a ter no 2018 unha media de 300 alumnos, neste caso polo COVID non chegamos aos 200, ou estaremos por os 200. Este ano é un ano un pouco complicado, xa que tivemos un parón dende marzo ata setembro deste ano, en caso da nosa escola. Económicamente é un palo moi importante, aínda que tivemos a sorte de que na cuarentena estivemos dando clases online, os pais que podían incrementaron o presuposto e pagaron as clases que dábamos por internet, aínda que non fose preciso, e iso, queras ou non, axudou a nosa escola e a nosa economía. Home, como en todos os sectores, non cabe dúbida que o confinamento afectou económicamente. Estamos a falar dunha asociación que se sustenta en base ás cuotas dos socios, fundamentalmente. E con estas cuotas hai que enfrentarse aos pago do local, o pago aos profesores, e claro, se descende como descendeu o número de socios, pois non cabe dúda que as cuotas son menores e entonces pois a asociación ten un problema de supervivencia, casi, nestes momentos. Nos estábamos acostumbrados a traballar showdance e no showdance traballanse grupos grandes. Entón, nunha clase como temos agora de 238 metros cadrados, podíamos meter uns 40 nenos bailando perfectamente, que ni se rozaban, e traballamos os cambios de posición, e agora vémonos na situación de que non podemos meter máis de 25. Entón, non dan as horas, cada hora temos que descansar un cuarto de hora para limpar, para desinfectar, para que os nenos non se crucen nos pasillos, entón perdemos unha hora ao día en cada aula, que iso tamén afecta bastante. A hora de volver ás aulas, pois, que dicir, moitísimas ganas, pero con inconvenientes, como non, pero eu sempre digo que é moito mellor bailar con inconvenientes con a mascarilla que non bailar. Es antigua por las noches, hay leyendas en los bloques, pisa fuerte el acelerador, ley antigua lo respetan todos, pionero en su generación, si te portas mal, él te ayuda a conocer a Dios. Pois non cabe dúbida que o volumen de actuacións baixou moitísimo coa pandemia. Como afecta? Pois afecta de maneira triste. Realmente ir a unha actuación das poucas que hai e ver as sillas separadas e ainda así medio aforo, cando non menos, está claro que a xente ten medo a asistir a actos públicos e iso notase. Actuar sen ver caras, sen ver sorrisos, sen ver aplausos ou ver moi poucos aplausos é pouco gratificante para o bailarín. Nunca ha sido un buen ejemplo, ya nos vamos conociendo, polos y Nikes, protección oficial sobre dos... Imagino que como todos os docentes, pero bueno, neste caso na danza, teñen que ter de alguna maneira contacto con o bailarín. Non é imposible explicarlle un bailarín a corrección sin a veces tocalo para que sepa como ten que ter a espalda, como ten que poñer os brazos. Esa distancia é complicada, sobre todo cando traballas cos pequenos tamén, que os pequenos son moi afectivos. Hai momentos no que como os adultos teñen un momento en que necesita contacto, que o abraces, darte un bico mismamente, entonces eso todo queda un pouco como apartado. O que máis boto de menos é ver as súas caras de como disfrutan bailando, os seus sorrisos, o seu cariño mediante apertas e bicos, a que somos como unha gran familia.